A curtametraxe Garabolis do cineasta chantadino Alfredo Pardo segue o seu percorrido dende a súa estrea no 2010. Foi seleccionada entre 450 traballos no Consecuencias 1, o primeiro festival de curtametraxes, animación e documental que se celebrará en Vigo nos vindeiros días. Trátase dunha peza de cinema mudo na que, ademais do protagonismo das rúas históricas de Chantada, tamén o teñen os actores coñecidos no ámbito galego como Mela Casal ou Carlos Blanco. A historia de Garabolis foi escrita polo xornalista Manuel Guisande para unha produción de Chantada Films, dirixida por Alfredo Pardo, na que tamén participa Chantada Comunicación. Con David Vázquez como director de fotografía e Miguel Costas como autor da música orixinal, o neno protagonista Darío Loureiro, acompañado por outros personaxes como o que encarna Leopoldo de Soto ou Umi Donado e Julio Cela, conta unha sinxela historia ambientada nos anos 40. Xaquín Marín foi o creador do orixinal cartel desta pequena obra que volve a ser protagonista esta fin de semana en Vigo.